despois de que o Blues Monbús derrotase onte o CAI Zaragoza e se puxera unha victoria do que sería entrar entre os 8 mellores da Liga CB. Hai 2 meses o Blues Monbús perdeu nunha xogada a posibilidade histórica de estar na Copa do Rei. Quedan aínda moitas xornadas para que remate a temporada 2012-2013. Hai posibilidades de xogar polo título. Este é un equipo para xogar polo título. Iso é o que nos preguntamos dentro duns momentos cos nosos convidados. Antes, escutamos a un xogador que si pensa no playoff e a un adestrador que mantén o discurso de hai 8 meses. Pues hemos puesto todo lo demás, ¿no? Yo creo que ha sido un poco una victoria de pico y pala, ¿no? De trabajo constante, cada posesión, cada rebote, cada acción. E o objetivo que me marco, vou a ser original hoxe, adestrar o mellor posible o martes que ven. Xa lo sabes, penso que temos que seguir paso a paso no noso traballo, na nosa liña, de traballar, de mellorar, de ser quen, a hora de recuperar a Andrés tamén, pouco a pouco, e seguir cada partido como se fora o último, nada máis, nada máis. Cando estemos salvados matemáticamente, pues sí falaremos de eso. Yo digo que no me gusta mirar abajo, me gusta mirar arriba, si no me duele el cuello, sí, por eso yo miro para jugar el playoff. Pun para lá, como acaban de escoitar, é a ambición, é o xogador que aposta por xogar os playoff, é un xogador baloncesto que pensa en grande. Moncho Fernández, como acaban de escoitar, mantén o discurso da prudencia. Don Pepe Casal, é unha honra que nos acompañe hoxe no Foro Aberto. Moi boas noites. Boas noites. Con Pepe Casal atópase Alfonso Pérez, director do programa Reporteiros da Televisión de Galicia, un dos é o liceo da nosa televisión, é o programa máis laureado que temos, e é un gran coñecedor do baloncesto. Boas noites. Boas noites. E tamén, desde a redacción de Deportes da Televisión de Galicia, o editor do telexornal Deportes, segunda edición, Suso Iglesias. Boas noites. Boas. Pepe Casal, temos motivos para soñar? Eu xa o dixen fai aproximadamente 6 ou 7 partidos. Cando me preguntaron se tiña posibilidades de meterse na Copa do Rei, eu dixen que se metía ben e se non se metía non pasaba nada porque seguro que iba a estar nos playoff. Eu estou convencido porque o Obradoiro ahora non está máis arriba por a lesión de Andrés Rodríguez, que é o único xogador, digamos, que non ten sustituto, a pesares do excelente partido que fixo outro día Rafa Luz, pero eu estou absolutamente convencido que se vai meter no playoff. É moi arriscado decir isto, Bueno, se soy Pepe Casal, casi que non me atrevo a levarlle a contraria. Eu penso que depende moito, quizás, dos próximos partidos, da recuperación posiblemente de Andrés, de como se de que estea 100%, ¿no? De que estea 100%, de como poidan evolucionar algúns xogadores como Kendall, Corbacho, que, bueno, últimamente igual non están ao 100%, pero, bueno, curiosamente o rendemento do Obradoiro esta temporada parece que estivo a maior nivel precisamente cos equipos grandes e agora empezan a chegar os equipos grandes. Isto pode ser un poquillo un paradoxo, pero parece que o seu rendimento aumenta exponencialmente cando chegan os grandes. Pois imos ver que pasa agora, sobre todo con Valencia e con Estudiantes. Se a Liga tiña que ser de 8. Se estiveran só os 8 primeiros, o Obradoiro estaría aí. Colles esa perspectiva da temporada e, efectivamente. Suso Iglesias. Unha cuestión matemática. Arestora, despois da xornada de onte, os playoffs están a un partido de distancia e os postos de descenso están a 6. É posible soñar por unha cuestión matemática, agora mesmo é máis que importante soñar. Escoitábamos antes a Pavel xa o dixo, pronunciouse exactamente igual cando se estaba pensando en entrar na Copa. Para entrar na Copa fallaron 10 segundos, non máis. Si, unha xogada. Unha xogada. Enténdese evidentemente a postura do adestrador de ir paso a paso, primeiro asegurar o importante que o ano que ven volva a haber baloncesto ACB aquí en Santiago, pero por que non soñar? Logo tamén queremos falar diso, do proxecto, que é un proxecto que ilusiona moitísima xente e que en principio parece que está concretado xa para a próxima temporada. Pepe Casal, para ti hai equipo para estar nos playoff? Eu coido que sí, estou absolutamente convencido, porque é un equipo que, co condicionante de Andrés Rodríguez, que é un xogador moi importante para o club, moi importante, que lle vai costar recuperarse, porque, de feito, é un prazo moi curto que marcaron os médicos. O traballo fisioterapéutico de preparación física foi excelente, porque é moi difícil. Eu tive en algún caso no Barcelona de fracturas de estrés e recuperalas en un tempo tan curto e complicado. E outro día xogou, non notou os apoios, eu fixeme moito nos apoios, a súa técnica de carreira, está apoiando ben o pé, que é o mellor que se pode decir, non? Incluso apoiaba peor o outro pé, o sano. E se Andrés se recupera ben, o equipo ten talento.
porque Salah é un xogador que vai ir para arriba, vamos, tiña que renovalo xa por 4 anos, cláusula de saída 800.000 euros, e temos esforzo xa garantido para o ano que vengo dentro de 2 anos, porque é un xogador impresionante. De NBA? Sí, sen dúbidas, carne de NBA, pero vamos, o sea, eu lembrome de Pau cando debuta na Liga, Salah é muitísimo máis rápido, muitísimo máis intenso, o que non ten a inteligencia e a sabiduría de Pau, pero é un tipo con unha proyección tremenda, non sabe ler o xogo, a ansiedade lle pode, comete erros infantís, pero que leva 3 anos xogando. E despois dentro, Hamel cada día vai a máis, de aleiros estamos moi ben, Corbacho pode ter un bache, pero vai a tirarlas igual e a metelas. Nos bases é o único punto feble, ¿no? Pero o equipo está físicamente ben, vai chegar ben a final de tempada. Os equipos de Moncho normalmente collen os sistemas e os movimentos, ten movimentos moi complicados, co xogo libre, moito de enganar, e de sacar a ventaxa do engano, e todo isto implica moita coordinación, e despois a afición é a mellor afición da Liga. Entón, claro, eso apreta moito, E por que eses cambios no comportamento do equipo cando, como apuntaba Alfonso Pérez, se enfronta a un equipo grande e a un equipo, digamos, que dos da súa Liga? Por que esas dificultades xogando contra o Canarias? Por exemplo, ou que perdas un partido contra a Fuenlabrada ou que non lle gañes ningún dos 2 partidos a Murcia. Eso aprendí fai muitísimos anos nun campeonato de Europa Junior que se celebrou en Santiago. Xogábamos contra Turquía, que era un equipo feble, e Ignacio Pinedo, que era o seleccionador, Aito era o seu axudante, lle meteu antes de empezar o partido unha bronca aos xogadores por unha tontería, unha bronca impresionante. Bueno, e de pronto chega o partido con Yugoslavia, que nos xogábamos a posibilidade da medalla de ouro, despois quedamos prata, e me din, prepara un chiste que tes que contar un chiste. Eu son unha desgraza contando os chistes. Entón eu contei unha parvada e os xogadores quedaron así, un se reíu, outro tal, e lle dixo a Aito, contra outro chiste. Entón xa se reíron porque Aito contar un chiste imposible, non? E despois lle preguntei a Pinedo, Ignacio, e isto por que o fixeches? Pepiño, o primeiro que hai que saber é analizar a tensión dos xogadores. Cando ti empezas a falar e un está rascando o pé, atándose a bota, ou mirando para outro lado, ou colocándose o rizo, entón tes que romper. É moi difícil mentalizar en alto nivel, en un equipo como o Obradoiro que ten que xogar ao 100% para gañar, é moi difícil mentalizar os xogadores. Eso é o máis complicado. Entón o Obradoiro pois, tivo estes problemas e ademais é un equipo en construcción, que é un equipo totalmente novo. E, lóxicamente, os partidos do Obradoiro os ten suliñados en vermello os equipos da súa liga, e o preparan moito mellor, e os equipos grandes non teñen tempo de preparar os partidos. E se tú un partido nesta Liga CB non o preparas ben, o perdes. Para min unha razón, pode haber outras. Sí, bueno, eu creo que ademais, un pouco que apuntaba ao final, os equipos grandes, algúns polo menos está afectando o feito de xogar competición europea pola semana. Hai moitos equipos outro día, e tampouco creo que sexa unha excusa, pero bueno, Caja Laboral viña de xogar un venres, non, en Italia. Creo que para un equipo que manexa orzamentos de 12, 15 millóns de euros non pode ser unha excusa, pero ao final dunha temporada, físicamente, supoño que eso tamén os equipos acaban pagando no físico a hora de preparar os partidos. Moncho ten máis tempo e os outros prácticamente teñen que improvisalo ao final. Finalmente, o rendemento do equipo pois é unha cuestión de motivación, evidentemente. Os Kendall, Corbacho, tamén para eles é unha forma de expoñerse, de mostrarse nunha das mellores ligas de Europa. Ben, evidentemente, a todos os xogadores da ACB lle gusta xogar os grandes partidos. É moi doado motivarse contra Barcelonas, Baskonias, Real Madrid. E o certo é que, hai que dicir, en descargo do Obradoiro, que, salvo en un par de partidos, a primeira parte contra Zaragoza en Zaragoza e algún outro máis, o equipo sempre compite. Evidentemente, os partidos grandes ten esa facilidade que lle salen redondos, como esta temporada, pero é certo que nos partidos contra rivales inferiores sempre compite. Outra cosa é que, evidentemente, este non é un equipo invencible, non sei se vai, salvo este Madrid desta temporada,
pero sempre está aí, sempre está competindo, que é un dato moi importante para estes 11 partidos que quedan por diante. Levas a Liga ao Madrid, Pepe, ou crees que o Barça ao final vai ter ese xen competitivo e vai poñer en apretos a Caja Laboral e a Madrid, que agora mesmo son primeiro e segundo? O Barça xa lle tocou a lotería na Copa do Rei, e o Madrid está moi ben estruturado, o Pablo Laso leva moi ben, este sistema de xogo lles gusta aos xogadores, e o Madrid ten xogadores para este sistema de xogo tan vistoso para o público, e coido que vaise levar a Liga. E por que decías que o Obradoiro, o Blues Monbus é un equipo en construcción? Porque hai muitísimos xogadores novos, e lóxicamente... E o mellor ano que ven hai que cambiar a outros xogadores. Claro, o problema é... O sea, en permanente construcción vai estar. Claro, o problema do Obradoiro é que este ano a conversión en Sociedade Anónima Deportiva, que foi un milagre que ninguén contaba, nos máis vellos do país nos poderíamos imaginar como foi a conversión do Obradoiro, conlevou que o equipo comenzou a facerse tarde. E solamente había un xogador do ano pasado asinado, que era Corbacho. Entón, é moi difícil adaptar a xente, e algún deles que viñeron lesionados, mancados, como o caso dos dous americanos, de Diguar e de Hamel, non? Entón, isto retrasou moitísimo a preparación do equipo, pero realmente o rendemento do equipo está en franca melloría. Eu estou convencido que además temos que ter, os socios temos que ter esa aspiración, temos que ter a ilusión de meterse no playoff. Se consigue, matrícula de honor, e se non se consigue, e siguen a trayectoria actual, pois sobresaínte. E o proxecto, como ves, despois desas dificultades para converterse en SAD, que crees que Compostela pode ter un proxecto consolidado no tempo? Bueno, eu realmente nunca pensei que se podería conquerir o que se conquerí, porque lembrome do 2003, en uno 2003, con precisamente co actual presidente, pois comecei a traballar, pola súa petición, a traballar no equipo para a saída na Liga CB. Despois, ao final, pois non puido ser, pero eu tiña incluso 3 ou 4 xogadores comprometidos e incluso adestrador, por si Paco García non podía sair de Tenerife. Sería Aito ese adestrador? Con Aito chegamos a estar comendo o presidente, máis eu, e Aito despois asinou o seu contrato co Xuventud, pero deu un prazo dunha semana de que se o equipo a CB daba visto e bon, viña para Santiago, pero o adestrador non era Aito, o que despois de que asinou polo Xuventud. Quen era? Foi unha oferta que me fixo o Negro Covelo, o manager, e ofreceume a un base que despois asinou o Barcelona, e a un adestrador que despois estuvo notado e con gran éxito no Valencia. Pero vamos, naqueles intres non foi posible sair na CB, pero despois o que fixo o Obradoiro ten un mérito extraordinario, porque pagou a novatada do primeiro ano, baixa a segunda, ascende, fai un equipo do que 4 xogadores están sendo moi importantes, que é un mérito tremendo, que 4 xogadores que veñen da LEP sexan clave na CB 2 anos despois. Ten unha afición totalmente fiel, todo rema a favor. Nos costará máis cartos o pagar o abono, que realmente é un esforzo grande, pagar o abono do Obradoiro, pero, vamos, eu me sacrifico que seña porque disfruto como un enano ali. O sea, que vostede en aquel momento perdeu a ilusión de dicir, si esta vez non vai, máis adiante vai ser complicado. Eu estaba convencido. Non foi porque estratégicamente a CB non lle interesaba ese ano por mor de non ter unha liga impar, porque o problema é que a liga tiña que ser impar. E o compromiso incluso de Portela con Raúl era de Pepiño, dilla a Raúl que se espera un ano seguinte ten a praza e con equipo par. Entón botou a carne no asador, costoulle moitísimos cartos, foi un tema xurídico de abogados o retrasar a saída do Obradoiro, pero realmente a CB sabía que non había, que tarde ou temprano tiña que sair o Obradoiro na CB. O adestrador era Espailla. Sí. Xero adestrador do... Era apostar... Viña no Loce. Era descoñecido, estaba dando Olimpia de Ljubljana, era un adestrador naqueles intres descoñecido. Eu falei co comunista, con Salas Jasicavicius, lle preguntei polo base,
e me base deu quen era? boas referencias. Eu, si ti adiviñas, eu o digo, pero si non, non, porque non estaba todavía a cousa comprometida. Pero lle preguntei a Nacho e a Nacho Rodríguez e a Jasique Vicius polo xogador, e despois lle preguntei a xente que coñezo polo adestrador, e de feito, despois notao, fixo moi ben. O que pasa é que non era do perfil de Querejeta, non era do perfil Capataz. Entón, é un boísimo adestrador, pero no perfil de Querejeta, a pesar de gañar a Liga, non o encaixou. Alfonso Pérez, o director do Reportero da TVG, vai todos os domingos ou sábados a Osar. E como se ve como aficionado a posibilidade de que isto continúe? O proxecto, refires? Bueno, o proxecto, polo menos ten o que se di vos alicerces, que creo que o fundamental é ter unha afición que enche o campo e, sobre todo, que fai o sacrificio, porque realmente estes anos houve que deixar moitos cartos, uns máis que outros, pero realmente o aficionado tivo que facer un esforzo moi importante. Todo isto ten que mesturarse co apoio económico. Eu creo que o Blusesmo Bus necesitaría tamén, sería un bo patrocinio. Se conseguira un patrocinio que están demandando, que polo menos Raúl López leva demandando nos últimos anos, pois quizás se poda facer un proxecto, digamos, un pouquiño máis estable, porque moito me temo que o presuposto que manexa este equipo, tal e como está xogando moitos xogadores, o ano que ven o lóxico que poida haber unha certa desbandada con ofertas lóxicas de outros equipos que se poden... A mí me din que Kendall se vai a Barcelona. O que está claro, porque dixo el, o recoñeceu que no parón que houve para a Copa, Kendall estivo en Barcelona. Pero vai moito. Que estivese negociando... Mesmo me dixeron que vai ser quen supla a Wallace. Mira, Pepe quedase calado, non lle interesa agora, igual sabe algo. Realmente a min non me preocupa excesivamente que se podan marchar xogadores, porque o ano pasado este ano marcharonse moitos. Pero mantiveron un pouco un esqueleto, pero... o base, Corbacho, Kendall, Oriol... Pero o traballo que se fixo este ano dende os despachos foi un traballo excepcional, porque... Agudizo o ingenio, non? Isto de non ter cartos. E tamén é verdade que coa crise, pois, lóxicamente, o Obradoiro non ven a ser un equipo supercompetitivo, pero económicamente un equipo é unha praza boa para vir. Os managers o saben, os xogadores tamén, porque aquí se cobra máis ou menos con seguridade, e pode ter algún problema de liquidez puntual, pero de feito, nese senso, hai tranquilidade absoluta. E os xogadores iso valoran moito. E despois os mercados, lóxicamente, a Liga CB baixaron moitísimos os presupostos, porque a crise se anotan. E hai equipos que teñen detrás un pasivo importante, o Obradoiro non. O Obradoiro pasivo prácticamente non ten, e lóxicamente sou optimista. Incluso... Contaba hai uns días o presidente Raúl López que el foi presidente de outro clube, o Breogán, e que chegou a ter de aportación institucional 1,5 millón de euros. Algo que non se vai a dar no prazo de moitos anos. No, pero a marxe diso apuntaron a cousa sobre aspectos que comentamos a veces na redacción e fora, que esta CB está en certa medida a veces desvirtuada por dous equipos, Barcelona e Real Madrid, que moven presupostos astronómicos, pero que eles mismos, como sección de baloncesto, eles non xeneran para nada todos esos ingresos. O Barcelona podese permitir o luxo de a mitad de temporada fichar nada menos que a Oleson. De ter 30 millóns de euros de presuposto. Exactamente, quero dicir, hai que relativizar, isto dalle moito máis mérito, precisamente, o scouting, o traballo que fai, pois agora o director deportivo do Obradoiro, apostar por Buford, que pode sair ben, pode sair mal, pero aí está o mérito dunha dirección. Home, fichar a Oleson a mitad de temporada e pagarlle unha ficha astronómica, bueno, pois está moi ben, pero non hai moito, non hai que saber moito para facerlo. Bueno, entón, a mesa de Foraberto é optimista. O proxecto está moi consolidado e os playoffs están aí ao paso. Por moito que diga Moncho Fernández, que é un poquinho agonía esas veces. Non, Moncho ten que facelo, e ademais o está facendo moi ben, e o que ten que facer un adestrador. Un adestrador ten que apretar todo o que poida, adestramento a adestramento, e exercicio a exercicio. E despois o que pase o domingo pasará, porque senón caes unha dinámica que non pode ser. Pero como eso fai moi ben, nós temos a obriga de dar un mensaxe de optimismo, pero ademais é que estou absolutamente convencido, porque eu o partido do Xuventud clave para a Copa do Rei o vin 3 veces. E houve 2 erros arbitrais que foron absolutamente decisivos. Eu todavía non sei, porque se anulou a tripla de Rafa Luz no descanso, e a decisión de oficial do final
manda carallo la Habana, a decisión do final... Escapouse o silbato, vamos a decir. O sea, que estás dicindo que lle deben unha. Que eso O Blues de Monbus deben unha. Eso foi moi gol. Sí, pero ainda teñen que Un ano pagala, dese tipo porque foi decisivo. as arbitraxes non vou decir que prexudiquen o Obradoiro, pero a veces eu creo que as arbitraxes non están ao nivel da propia ACB, por lo menos en determinados árbitros que vemos pasar por Santiago. Eu non vexo, non o digo que prexudiquen o favorezcan o Obradoiro, pero ves realmente decisións e ves o que eu entendo como compensacións a outras decisións, por senón non as entendo. E remato, falando de baloncesto con Pepe Casal, pola relación que tes con el, que vai facer Pau Gasol no futuro? Bueno, en principio recuperarse e desgraciadamente o futuro na NBA non depende dos xogadores, depende dos clubes. Ali son os cromos que se cambian. Mañán chegas a adestrar... Pero non vai seguir en Lakers? Pois non o sei, el seguro que quere seguir. O que ocorre que vai depender tamén se vai a seguir D'Antoni ou non, porque, vamos, eu non entendo moito de baloncesto. Pero a mí me dan a Howard e a Pau Gasol para xogar, e xogan, ademais, Pau que sabe xogar de 4, que é un excelente pasador, vamos, as Torres Gemelas non, sino dous rascacielos. Con ese se doado xogar. Claro, pasa e se quere xogar con 4 xogadores abertos, pois, en fin. Muchas gracias, Pepe Casal, un placer que nos acompañará. Todo un Gracias experto en materia baloncesto. Gracias, Alfonso Pérez, sus iglesias.